Por que me intereso pola cultura galega? Porque me interesei? Pois por coñecer a Castelao. Eu coñecín a Castelao un 10 de maio de 1931 no Teatro Principal, un mitin que se convocaba como un mitin de promoción galega. Ainda non había partido galeguista, que se creou en decembro dese ano. Pero había galeguistas, había aqueles homes das Irmandades da Fala, en aquel mitin do Teatro Principal falara Antón Vilar Ponte, falara Álvaro das Casas, falara Valentín Paz Andrade, falara quen máis, que non lembro, e falara Castelao, pechara o mitin Castelao. A mí impresionaronme todos, pero sobre todo Castelao, escoitar a maneira tan humanísima de falar Castelao. Despois, alá, na miña etapa de Lugo, o amigo Ángel Fole dicía que cando o conocera que o subyugara a voz tépeda e doce de Castelao. Tiña unha simpatía especial, tiña un don especial de captación pa xente. E comigo tivo totalmente. Eu salí daquel mitin e a un amigo que salía fora comigo, abraceino e dixen, eu atopei o camiño da miña vida. E a partir dali empecé a ir por este locaciño do lado, por onde Ángel Casal, empecé a ir polo Seminario de Estudios Galegos, que entón estaba aí en Fonseca. Empecé a poñerme en contacto coa cultura galega xa. Salín a vender libros con outros rapaces das mocedades galeguistas, que tan pronto se crearon, pois eu afiliei-me, e non podía ser membro do partido porque ainda non tiña idade, tiña eu daquela 17 anos. Salín a venderlle libros a Casal porque sabíamos dos apuros económicos. Ainda hoxe a publicación de libros galegos non é gran negocio, pero naquel tempo era ruinoso. Casal publicaba, pois, de todos os escritores daquel tempo, os libros dos Seminarios de Estudios Galegos. Era todo con unha penuria tremenda. El vendía uns 100, 120, a esos 120 suscriptores, vellos galeguistas, tal, que podían pagalos. Pero o resto, unha edición de 300 exemplares, era importante a que chegaba a 500, e entonces que almacenaba os libros sin ter onde vendelos. Entonces eu, con outros mozos galeguistas, salimos a varias feiras do entorno a venderlle libros a Casal. E viñamos orgullosísimos cando lográramos vender 2 dúcias de libros de imprenta Casal para axudarlle a tal. É unha das cousas que daí ven. Eu empecé a escribir en un xornal da Federación Agropecuaria de Negreira. Non era xornal, era o órgano daquela Federación Agropecuaria que se titulaba La Voz de Barcala, a Voz de Barcala. E moitas veces traía eu os orixinais que o director era da miña parroquia de San Xoán de Barcala. E por non vir a Santiago, mandaba por min, e aí eu creo que conocían a Casal antes dese mitin xa. De maneira que tiven, Casal era un home de unha simpatía tremenda, tremendamente acolledor. Sendo alcalde, foi comigo no coche da alcaldía, eu hinchado de satisfacción, a merendar a casa dos meus pais a San Xoán de Barcala. O sea que foi para min o único mestre que tiven de galego, porque me corrixía as pifias do meu galego alén, que non ensinara a ninguén. Aprendino, sobre todo dos meus avós maternos, que falaban galego habitualmente. Falaban galego habitualmente, pero o meu avó estivera en Cuba, e cando se cabreaba, entonces pasaba ao castelán. Es usted un come mierda, carajo, decía algún que quería sacudirle o polo. De maneira que aí empecé eu a escribir uns versiños moi choróns, moi rosaliáns. Seguín facendo versos, escribín cousas de deportes, cousas de viaxes paisaxísticos nosos. Aí comecei. E depois seguín lendo moito, e según iba lendo, pois iba escribindo. Eu teño esta obra importante nunha etapa en que me parecía que nunca máis se falaría o galego
Entón, empecé a escribir en castelán. E teño 4 tomiños de poemas, algúns bastante bons. Ao dicir dos que os len tes que publicar. Non me dá gana, non quero. Hai poemiñas moi aceptables. E máis, hai algún poema que me serviu para certas conquistas daquel, bailando con unha rapaza, acórdome que un poema que titulaba eu Aquella tarde de estío, é un poema un pouco lorquiano, pero moi vivo. E a rapaza, pois, pegaron un apretón que eu quedar abraiado, dixo, pero é posible, pois sí, o sea que teño hasta aventuras simpáticas daquela etapa de poemas. En castelán facía algún en galego, pero pensando que o galego nunca máis se iba a poder falar. Escribín en castelán durante os anos. Non os publico en parte por ser eso, en castelán.